Pois eu creo que non habería outra maneira de facer audiovisual sen facer teatro e de facer teatro sen facer audiovisual agora mesmo. Porque para min a oportunidade de comezar no mundo audiovisual presentouseme, non a quero desaproveitar porque estou aprendendo moitísimo como actriz, estou evoluindo un montón, pero para min o teatro tamén é unha forma de vida. As miñas xornadas laborais ás veces comezan ás 7 da mañá e acaban ás 12 da noite co tempo necesario para ter que estudiar para o día seguinte, aínda. Pero levo moi ben, hai semanas que durmo 20 horas en toda a semana, pero non teño días libres, apenas teño días libres, non lembro o último día libre completo que tiven. Pero bueno, vaste acostumbrando a ese ritmo, non? E vas atopando os descansos dentro de todo ese estrés. Unha actriz, cando lle din, aceptas este traballo, é compatible con este. Se é compatible con outro, valo aceptar. Eu vou non aceptar, sempre. Sempre que sexa compatible co compromiso que teño anterior. Porque para min é unha oportunidade, e que se rexeito esa oportunidade, sempre tes medo a dicir, que esta oportunidade voume arrepentir de non tela aceptado. A incertidumbre no panorama teatral é moi grande, porque é o que ti dis, non? Eu traballaba en varias compañías e aínda así, cantos bolos precisas ter o mes para ter un salario digno? É casi imposible ter un salario digno nesta profesión. Hai meses que sí, hai meses que superas ese salario e dis, vou aproveitar este mes que teño 10 bolos para o mes seguinte que teño 2. Eu creo que isto un pouco ven dado de... Cando comezas na escola, podes ter, non sei, 7 asignaturas distintas nas que estás facendo 7 proxectos distintos. Entón, en cada proxecto, adícaslle o tempo necesario para analizar o personaxe, para vivir o personaxe, para disfrutar o personaxe. Entón, ás veces, o disfruto do personaxe sí que empeza un pouco máis tarde do que debería ser, non? En procesos moi rápidos, como pode ser unha serie diaria, onde vas coñecendo o personaxe un pouco máis paulatinamente, pero acabas disfrutando de cada personaxe individualmente. Eso faiche medrar como actriz, eu non teño ningunha dúbida. Para canto tempo teño traballo? Pois, como mínimo, ata a estrea de Resaca del Maquinario Teatro o 26 de xaneiro, como mínimo. Temos un montón de funcións do novo espectáculo que esperemos que funcione, que xire, que teña tanto éxito como os outros dous. Agora mesmo creo que ninguén pode decir teño traballo asegurado a longo prazo. Eu vexo que o perfil das actrices segue sendo moi curto. Eu, acabo de empezar, acabo de comezar e cantas veces me dixeron, que eres demasiado nova. E claro, era demasiado nova ou era demasiado bella. Ou, claro, porque ainda que aparente nova, os anos son os que teño. Pero as miñas compañeiras traballamos nunha franxa de idade casi moi similar. Hai moi pouca variación de idade. A ficción moitas veces non reflicte totalmente a realidade, non? Ás veces a min gustaríame que houvese moitísima máis franxas de idade, moitísima máis realidade na ficción galega. Moitísima máis realidade non só na ficción galega, senón tamén no panorama teatral, moitísima máis personaxes protagonistas femininos, que non hai tantos. É moito máis difícil facer unha carreira de actriz que de actor. Estamos moitísimo máis condicionadas, é unha profesión que, digamos, que parece moitísimo máis libre e ao mesmo tempo está moi atada a tópicos físicos, a tramas que non saen de conductas e de reafirmar conductas superpatriarcales. Entón, claro, se unha trama na ficción reforza constantemente que as mulleres non alcanzamos postos de poder, non temos capacidades ou competencias suficientes para estar aí, eso vai nos relegar sempre a ter menos oportunidades. É moi complicada, ás veces podes cambiar unha frase, podes dicir, collo este guión e digo, esta frase non a podo dicir, esta frase está reforzando algo que a audiencia vai ver que é totalmente machista e que eu estou presentando eso a audiencia, a público que está vendo a galega. Que tamén, dende o meu punto de vista, é un
é un compromiso que ten que ter a televisión pública, non? Igual que ten un compromiso moi grande ca lingua, que sempre digo que debería ter máis, pero ten un compromiso moi grande ca lingua, pois tamén que ten que ter un compromiso con reflectir a realidade que vivimos, con reflectir a realidade das mulleres, tamén na ficción. Ás veces dicimos, vou na traer a min esta frase. Vou facela a miña, esta frase vou na facela a miña. Facela do meu personaxe, que ainda que un personaxe pode ser machista e pode ter millóns de comentarios machistas, que non se traslade que é unha frase normal. É posible. Eu confío plenamente en que é posible desenvolver vos traballos artísticos. Eu sempre digo, sempre saio dunha rodaxe e podo pasar horas grabando nun sitio e horas grabando no outro, e saio encantada. Encanta o meu traballo, porque é unha escola. Estivo maravillosamente ben e foi super necesario estudar na Escola de Arte Dramática 4 anos, dedicándome 24 horas pensando nisto. Pero agora estou 24 horas pensando nisto dende a praxe, dende os meus papéis. Sí, hai xente que considera que a tele é un escaparate para que te vexan e para ter máis traballo. Eu teño máis que demostrado que o teatro tamén é un escaparate para que te vexan e ter máis traballo. Tendo bastante pouco a falar de futuro. Sempre vivo un pouco o presente, o que me está casi como un agasallo, non? Todo o que me está chegando agora como un agasallo para agardar, non? E de repente, pois, algún día abrir todos os paquetes de novo e volver a disfrutalos outra vez, porque seguro que me vai pasar, como a todos, pois temos un ano de moito traballo, moita carga, e algún día, pois, igual estou así, agardando a que me chamen ou a facer unha proba. Pero como siga así, eu vexo que a precariedade a nivel teatral é cada vez maior. Entón, é moito máis cómodo traballar no panorama audiovisual. Dache unha tranquilidade, unha estabilidade, pode ser ficticia, pode ser falsa, porque igual é efímera, pero o teatro é algo que como actores e actrices é unha forma de vida, e a nivel interpretativo eu non o cambiaría por nada, non se me din que teño que deixar de facer teatro por facer tele, non estaría disposta, pero o sistema teatral estámoslo precarizando moito. Un actor non pode estar cun racor emocional durante 10 secuencias diarias das 7 da mañá ás 3 da tarde todos os días da semana, porque non traballamos facendo chourizos, non somos tratantes, traballamos con emocións.